Gracias, presidenta. Boa tarde a todas y a todos. Dende logo, hay que darlle voltas para escapar da realidade, para tocala sempre de perfil y si se pode negar o que é evidente. A min é que hai algo que me arrepía e é cando escoito falar de exclusión residencial, porque ahora os pobres son por partes. Hai pobres que non teñen casa, hai pobres que non comen, hai pobres que non poden pagarse a calefacción, ahora os pobres van por partes. Señora conselleira, hai pobreza, quen perde a súa vivenda, non é solo unha, está en situación de exclusión residencial, está en situación de exclusión enerxética, está en situación de exclusión alimentaria, está en exclusión social. Polo tanto, déixense de eufemismos e recoñezan que en Galiza unha gran parte da poboación vive na pobreza, nunha pobreza absoluta. E nos presentan agora axudas ao alugamento de vivenda para facilitar o acceso e a permanencia nunha vivenda en réximen de aluguer a persoas con escasos recursos económicos. Permanencia. Esperemos que eso se cumpla, porque hasta ahora non se cumpliu en ningún caso, e persoas que tiñan unha vivenda de protección oficial teñen sido desafiuzadas das súas vivendas. E, sin embargo, pese a todo eso que parece preocuparlle o goberno, non se incluyen como colectivos preferentes a familias monoparentais, nin a familias con menores, maiores ou dependentes ao seu cargo. Entre os requisitos, ademais, se incluye que entre todos os membros da unidade familiar non superen 2,5 veces o IPREM. É dicir, que toda unidade familiar teña menos de 1.330 euros de ingresos o mes. Evidentemente, unha familia con 4 persoas non é fácil vivir e pagar unha vivenda con estos salarios, que vostedes, ademais, se dedican a seguir recortando e a favorecer que se establezcan pois, dobles escalas salariais e outras medidas no noso país, aplaudindo esas políticas empresariais. A cuantía das axudas será do 40% da renda anual, con un límite máximo de 200 euros o mes. E vostedes, con eso, realmente creen que van a facilitar o acceso á vivenda das persoas que están excluídas, das persoas máis pobres, máis necesitadas? Creen que con eso lle van a garantir un fogar a todos os nenos e nenas do noso país? O único que temos e o que me temo que nos espera de aquí hasta as eleccións estatais son estas medidas propagandísticas, única e exclusivamente. O procedemento en concorrencia competitiva, o cal queda demostrado que moitas persoas que cumplen os requisitos non van a poder acceder á vivenda. O prazo, un mes, evidentemente, como hai tan pouquiñas persoas no noso país que teñan problemas de vivenda, con un mes entenden que un mes o ano para solicitar a vivenda lleva aí ben para todo o mundo. Dende logo, os que se sean despedidos ou se topen nunha situación a partir desa situación a partir de febreiro deste ano, 19 de febreiro, estarán excluídos, porque vostedes sí que excluyen as familias de poder atopar unha vivenda digna no que poder vivir. Debería permanecer aberto todo o ano, porque a única forma de avaliar xustamente a necesidade da promoción da vivenda social en alugueiro e venda, as zonas máis demandadas, a posibilidade de recuperación de vivenda xa construída en cada zona, a posibilidade de atracción de poboación a determinadas bisbarras para frear o despoboamento, o número de vivendas baleiras na zoa e as que están en posesión da banca. Comentaba vostede que o Sareb cederá 100 vivendas para familias con especiais dificultades económicas. Que entende a Xunta que son especiais dificultades económicas? Porque resulta que, polo que se dá a entender, hai persoas que non poden pagar a vivenda, pero que para a Xunta non teñen especiais dificultades económicas. Cabe destacar tamén o impulso á promoción pública, donde se incorpora, ademais, colaboración con entidades privadas, máis negocios para o ladrillo privado, máis negocios para aqueles que entregaban os sobres ao Partido Popular. Estamos en campaña, necesitan diñeiro, parece evidente.
Pero ademais tamén se vai a promover, sin facer un estudio antes das vivendas e da necesidade de vivendas en cada zona, promoción de solo para seguir construindo máis vivendas. Polo tanto, máis ladrillo sin planificación. En canto ao lugar, falase das vivendas do Sareb, pero tampouco se fala de moito máis. Se creará unha renda de vivendas de inserción que se porá a disposición de entidades sin ánimo de lucro que leven a cabo actividades de carácter social para que xestionen en réximen de arrendamento ou de outras formas de ocupación para persoas que requiren unha especial atención e que, ademais dunha vivenda, precisan de acompañamento social. Señora conselleira, isto non son políticas de vivenda, isto é auxilio social, persoas que necesitan un acompañamento social. Está mezclando todos en esta campaña propagandística que leva vostede dentro do goberno, porque cada un se dedica ahora a propaganda da súa área. Rehabilitación e renovación urbana mediante programas que contemplan axudas para arranxear as vivendas nos cascos históricos, no medio rural, Camiño de Santiago e as fachadas de vivendas unifamiliares. Estamos falando de axudas para recuperar vivendas e facelas habitables ou estamos falando de loitar contra o feísmo? Cale, no fondo, o que buscan estas axudas. Propaganda electoral que non dá resposta ao problema do acceso á vivenda a Galicia, nin vai unido a un plan de industrialización, a un plan agrogandeiro, un plan de recuperación de poboación. Propaganda na estimación da Xunta que sitúa en torno a 152.000 galegos os beneficiarios e beneficiarias desta axuda. Vostedes, dende logo, non teñen ningún tipo de precaución nin de medida. Realmente van vostedes a garantir vivenda para 152.000 galegos e galegas con dificultades para acceso á vivenda? E van a crear realmente 26.500 postos de traballo? Estos son a máis ben as promesas de PEMES, todos aqueles milleiros de postos de traballo que iba a dar PEMES a través de toda aquela cantidade de barcos que nunca chegaron a construirse en Galicia e que se quedou solo en esa propaganda. Según o estudio elaborado pola Consellería de Medio Ambiente, pola súa consellería, o 18,4% dos pisos en Galiza están desocupados, o que significa que en Galiza hai 241.047 vivendas baleiras, según o censo da propia Xunta. En Lugo, un 20,26%, 37.673. Na Coruña, 99.000 vivendas. En Ourense, 35.440. En Pontevedra, 69.260. Pero se falamos de municipios, chamo a atención que, por exemplo, na Coruña temos 20.000 vivendas baleiras, en Vigo 18.654. Digo as cidades con unha alta demanda de vivenda e, polo tanto, de persoas e familias en fogar. O primeiro paso sería das saídas vivendas baleiras empezando a negociar coa banca a disposición das vivendas procedentes de desafiuzamentos para dedicálas ao lugar social. Deste xeito se incrementaría o número de vivendas disponibles para o lugueiro social. A vivenda é un dereito fundamental para poder resolver unha vida digna para o desarrollo integral do ser humano. Según Cáritas, en Galiza hai máis persoas que, de media que no Estado. En concreto, en Galicia hai 133 persoas por cada 100.000 habitantes sin vivenda, mentras que na media de España é de 71. Tamén a Carta Social Europea chama unha reforma urxente do programas de vivenda de Galicia, unha reforma xurídica no ámbito do aluguer e dos procedimentos de execución hipotecaria. Chama tamén a fomentar o aluguer social e a ocupación de vivendas baleiras, pero vostedes eso tamén o deixan de lado e siguen coa súa propia política. Tampouco se ocupan de colectivos especialmente vulnerables, como son as mulleres con fillos a cargo, vou rematando, os mozos e mozas que proceden de centros tutelados maiores de 18 anos. Estamos nun ano electoral. Está claro que este plan da vivenda é simplemente propaganda, porque senón non se entende que presenten un plan de vivenda cando permiten que en Galiza sigan aumentando os desafiuzamentos, en concreto un 1,4% no ano 2014, o que dá un promedio de
5 desafiuzamentos diarios entre xullo e setembro do ano pasado no noso país. E que no mellor dos casos a esas personas se lle ofrece unha vivenda noutra provincia ou noutro municipio, lonxe del centro de estudios dos seus fillos ou do posto de traballo precario que poden ter. Polo tanto, se quere realmente un programa de vivenda axeitado e que dá resposta ás necesidades, presente un estudio de demanda, posibilidades de creación de emprego, ampliación de vivendas destinadas a alugueiro social, incorporación de todas as vivendas baleiras en poder da banca e axudas a aluguer que non se limiten a unha mera esmola. Nada máis, moitas gracias.